Conchas e monchos de Bueu. Aquí estou, Peter Punk, para presentar as badaladas deste 31 de decembro de 2020. As badaladas para as máis miúdas, ás 12 do mediodía, e para as adultas e o resto de criaturas e persoas cativas, miúdas, adultas, vellas, vellos, xubiladas, ás 12 da noite, vale? Lembrade, ás 12 do mediodía, badaladas para miúdas, e ás 12 da noite, badaladas para adultas e demais especies. Temos aquí todo preparado, os tercios, os quintos, os cuartos e as badaladas, Temos aquí o cava, temos as uvas, así que nada, vémonos no canal de YouTube do Concello de Bueu, nas redes do Concello de Bueu, deixade de criticar no Facebook, e ven de tomar as uvas, vale, as uvas, as badaladas, as campanadas para as de Vigo, as badaladas con Peter Punk, ás 12 do mediodía e ás 12 da noite do 31 de decembro, vémonos.